Escena 2. Como levas o exame? Hoxe é luns pola noite. Estamos na casa de Salva. El está falando coa súa amiga Aixa por Skype, mentras que de fondo se escoitan as voces dos pais de Salva. E como levas o exame? Fatal, non acerto ningunha. Hai demasiados sintagmas deses. O nominal, o verbal, o adxectival, o preposicional. Sei que son moitísimos. Non fai falta que mo digas. É o mellor para todos. Estás segura? Quería pensar en que non, pero... Bótate de menos, sabes? E eu a ti. Esta cidade é tan distinta. Ás veces paréceme demasiado grande, outras demasiado pequena. É igual que eses momentos en que Alicia intenta pasar a través das portas. Pois a min pásame o mesmo que a ela, que nunca atopo unha porta que poida atravesar. Segue sendo o meu libro favorito. Lembras cando mo regalache? Claro que sí, Aixa. Eu tamén recordo que case me o tiras na cara. Pero se eu non quería ningún libro. Éramos máis pequenas. Solo levas aí un curso, Salva. Seguro que non tardas en atopar outras portas, igual que Alicia. E coa librería, que facemos? Teremos que falar cos abogados. Tamén para iso? É o máis sinxelo. Seino. A min pásame o mesmo, e creo que iso non ten que ver coa cidade. Ten que ver coa xente que vive nela. Esta cidade, sin ti, non é igual. As cidades e os amigos de verdade non son nunca as mesmas cidades. Ao mellor é iso. Vas vir verme, Aixa. Dixeche que este verán... Se me deixan meus pais, claro que vou. Coas túas notas, seguro. E como lle imos dicir a Salva? Ti crees que non o sabes xa? Teño ganas de ver a vosa libraría. Está preciosa. Ao mellor se entrara máis xente nela... Vaya, hoxe todo ten que ver coas portas, non? Iso parece. Outro cambio importante en tan pouco tempo? Terá que acostumarse. Teremos. Sí, teremos. Vou suspender fixo. Cando é o exame? Mañá. É a miña última oportunidade. Necesito sacar un 4 para que me fagan media. Un 4, Aixa. Pero parece que en vez diso tivera que sacar un 26. Esta noite hai chuvia de estrelas fugaces. Podes pedir ese 4 como desexo. Non sei se pedir un desexo as estrelas vai funcionar. Entón, pide algo máis práctico. Como que? Axuda Pero a quen? a alguén que esa tribu de sintagmas sí que se lle dea ben. Hai xente que lle aburre estudiar lingua. A min non. A mí pareceme que a nosa maneira de falar ten que ver con quen somos. Na miña clase hai un rapaz que... Un rapaz, Non sexas idiota, anda. A min gustame fixarme no que di a xente que me rodea, en como din. Eu, en realidade, non digo case nada. Cando estou solo sí ou con Marc e Rique, que é coma se fosen eu tamén, pero se hai máis xente xa non. Nin sequera sei como se chama. Se hai máis xente, prefiro seguir sendo invisible, que non me vexan. É o meu superpoder. Creo que o seu nome empeza con A. Alberto? Transparent Boy! Álvaro? Ah, Anxo! Transparent Boy mola. E se Salva supera que teño unha identidade segreda, ao mellor ata me facía algo de caso. Importante que falemos con el. Non creo que se imagine nada. Eu creo que sí. Fai tempo que as cousas non van ben. E Salva sempre foi un neno moi listo. Pero eu creo que el non sabe nin que existo. Pois dille a Anxo que te axude con ese exame. É simpático? Apenas falamos nada. É tímido? Está sempre cos seus amigos falando de banda deseñada. Entón, é como a ti. Como a min? Dos que len, e len, e len, e len. Para xa. Transparent Boy ataca de novo!
O gallá que todo fose distinto. Xa, pero non o é. Polo menos intentámolo, non si? Sí, intentámolo. Salva! Chámanme. Sorte co ese exame. Grazas, Aixa. E non te olvides de pedir o desexo. É que non creo en... Faime caso, pídeo.